Gracias, presidenta. Pues traemos unha iniciativa máis relativa á situación de falla de humanidade que acabamos de ver e tamén no caso da Consellería de Benestar, de como obvian pues, o mínimo que hai que facer pues, para ter en adecuadas condicións as persoas nos servizos públicos e neste caso nos centros de benestar. Na pasada comisión preguntábamos precisamente pola situación das quendas de traballo de benestar. Unha situación dos traballadores e traballadoras da Consellería de Benestar que nos consideramos que de escravitude, cunhas quendas, xa o comentamos na anterior comisión, que prácticamente obvian as libranzas mínimas necesarias que teñen como solamente un fin de semana de cada mes como libranzas e que teñen a sorte, que traballan 7 días seguidos, que traballan 3 noites seguidas, unha situación que xa temos descrito abondo nesta comisión. Significa, pues, ademais, unha situación que se ve agravada pola situación xeral de toda a Consellería de Benestar. Tamén temos denunciado aquí como están as residencias, os centros de maiores, de menores e de persoas dependentes nunha situación franca de deterioro que ten o seu culmen probablemente no caso da residencia de Caranza, que non sabemos se este paso van camiño de acumular 2 anos de retraso pois nesa reparación. Levamos un xa e por agora non hai noticias de un novo concurso. Pero hoxe o que traemos aquí é precisamente a situación deses traballadores e traballadoras obrigados a traballar en condicións precarias, non polas quendas, senón neste caso pola falla de maquinaria pois necesaria para realizar cun mínimo de dignidade e sin, evidentemente, ter lesións e mancarse o seu traballo, algo que é un claro dereito. A maior parte da maquinaria, dos guindastres, sobre todo, pero tamén outro tipo de maquinaria pues, que se utiliza para as padiolas, para os baños, illas seriátricas, pois está pues, en franco deterioro porque son bellas, están algunhas obsoletas, averían e en algúns casos xa non hai nin posibilidade de reparalas. Sin embargo, a pesar de que a Consellería ten coñecemento de que se está a traballar en moitos centros prácticamente sin ningún tipo de maquinaria, non fai absolutamente nada. A Consellería de Traballo e Benestar comprometeuse coas organizacións sindicais que se ía a suplir esa dotación, estamos falando dunha reclamación que fixo en concreto pois as representantes e representantes sindicais no caso dos centros de Coruña, e que ia facer unha dotación destas grúas, deste material, destas sillas seriátricas cunha mediante pois, un concurso de carácter urxente, porque a verdade é que non podía agardar máis, e, sin embargo, a día de hoxe a situación sigue absolutamente igual. Di a Consellería de Benestar que, pues, que quedou deserto tal concurso. Sen embargo, non está a poñer ninguna medida sobre a mesa. A situación actual é que moitas plantas das residencias se está a traballar sin ningún tipo de guindastre. E, por exemplo, no caso do centro de Oleiros, o que fixeron directamente foi rescatar algúns dos guindastres a man, ni siquiera son eléctricos. Teñen que cargar cos pacientes e unhas plantillas que xa están hiperreducidas están tendo que coller continuamente baixas por contraturas e por lesións bastante complicadas. Nalgúns casos se lle dá alta aos pacientes e teñen ido chegado a traballar algunhas traballadoras incluso con pés vendados, o cal é gravísimo e deberá ser obxecto da inspección de traballo. Na residencia de Oleiros, concretamente, hai un guindastre para 44 residentes. Eso significa que os cambios posturais hai que retrasalos con conseguinte presuizo para esas persoas que ninguna culpa teñen de que esta consellería, no caso de Benestar, non teña ningún tipo de responsabilidade sobre os seus centros. Non sabemos onde están eses 700.000 euros que ían a dedicarse a esta compra e non sabemos onde están eses 20 guindastres que fan falta para cousas tan básicas cada día como é mover as persoas para poder desplazalas nunha sala ou para facer cambios posturais ou cambios de cueiros. Cueiros, por certo, que cada vez están máis restringidos. Denunciaban as traballadoras que hoxe protestaban unha vez máis pola situación na que traballan que agora a restricción
chega a 4 cueiros diarios por residente, independientemente do seu grado de incontinencia, independientemente de que poidan ter unha diarrea, por exemplo, independientemente de que poidan ter unha patoloxía, imaginemos, unha demencia senil. Saben as súas señorías que en algunhas residencias a maioría dos residentes teñen patoloxías de saúde mental ou demencias derivadas da súa idade e que podan, pues, por poñer un exemplo, eu vivino moitas veces como enfermeira nos centros sanitarios, arrincarse pues, un cueiro. Están nunha situación de abandono tal que están desesperadas e desesperados pola reducción de persoal, pola non cobertura de baixas e, sobre todo, por ter que desenrolar o seu traballo, a súa profesión, nestas condicións. Nos parece algo gravísimo que non haya os materiais mínimos e entendemos que a Xunta de Galicia ten xa dunha vez que facerse cargo desta situación. Por certo, que me comentaban hoxe que, aínda que non ten que ver coa iniciativa, incluso hai traballadoras de algúns centros de benestar, como poden ser as escolas infantiles, que levan anos, anos, sin recibir roupa de traballo. É certo que agora se sacou un concurso recentemente, pero non para todos os centros. É unha situación francamente insostible. Nos solicitamos, como non pode ser de outro xeito, que a Xunta adquira urxentemente e poña en funcionamento xa eses 20 guindastres comprometidos, porque non é un capricho dos traballadores e das traballadoras, é imprescindible para non lesionarse e poder facer ben o seu traballo e, obviamente, para dar atención a esas persoas que están neses centros públicos. Instamos tamén a que se depuren as responsabilidades derivadas dese retraso nesa posta en marcha. Porque, si existiu un concurso e ese concurso quedou deserto, a obriga da Xunta de Galicia é buscar as fórmulas administrativas que sexan necesarias para que ese material poida estar canto antes. E, evidentemente, pedimos que se ratifique a política de cobertura de vacantes no verán para cubrir esa totalidade das baixas. E está relacionado con isto polo que comentaba antes, porque desgraciadamente nas condicións nas que se traballa cada vez hai máis baixas, máis incapacidades temporais derivadas das lesións que sufren as profesionais e os profesionais. Entendemos que unha petición mínima, que é unha cousa básica, de lógica. Ese material, eses guindastres, esas sillas, tiñan xa que estar nos centros e a día de hoxe os profesionais e as profesionais non saben absolutamente nada. Remitiron, ademais, cartas a Administración exixindo unha explicación e solución para este tema e reunirse tamén con eles, e a día de hoxe están esperando todavía pola Secretaria Xeral e non saben nada. Falei con eles para cerciorarme por se eu estaba equivocada ou non este mediodía antes de entrar nesta comisión, e a día de hoxe non teñen todavía resposta nin posibilidade dunha xuntanza por parte da Administración. Eu creo que non fai falla, que non fan falla máis explicacións, que non se pode estar traballando nesta situación, que os traballadores e as traballadoras públicas deben ser o noso orgullo e non escravas dunha Administración que non fai os seus deberes. Gracias, señora Solla. Polo Grupo Mixto, ten a palabra a señora Martínez. Gracias, presidente. Ben, estamos outra vez a falar de como o Partido Popular e o Goberno da Xunta ignoran as necesidades das persoas que teñen maior problema e que máis están sufrindo, que máis sufriron a crise e que máis están sufrindo nestes momentos, non? O equipamento dos servicios sociais. Realmente, se algo necesita un servicio social calquera, é persoal e un equipamento que facilite o seu traballo. Persoal, porque as persoas que están na residencia moitas veces non teñen familia, por exemplo, que as vaya ver todos os días. A veces reciben as visitas pois unha vez a semana ou unha vez ao mes. E, mentras tanto, necesitan ese contacto humano que lles faga a integración fácil e que lles proporcione ese afecto e ese contacto humano que perderon, e ademais nun momento, porque pola súa edade e a súa propia situación física, pois son persoas moito máis vulnerables.
Necesita tanto a familia como a, como a persona residente un trato humano, un trato agradable, un ambiente proclive a que a persona que está allí se siente segura y as familias sintan que deixan o su familiar nun sitio donde vai ser ben atendido. Un equipamento axeitado para prevenir lesións do persoal, o decía voceira de AGE, eu tamén traballei na sanidade, e tamén traballei con estas persoas maiores e tamén traballei nun centro donde non ten medios técnicos para axudar e hai que movilizar a peso e as contracturas, as roturas de fibras, as hernias son comuns entre o personal sanitario. Porque ademais, cando se traballa con